Acabamos de coñecer a noticia da detención dun presunto incendiario en Arbo e, polo tanto, respetando a presunción de inocencia, eu volvo a animar e aplaudir o traballo das forzas e corpos de seguridade que están facendo un traballo intenso nestes días, unha constatación máis de que os incendios se investigan, os incendiarios se lles persigue e se pode ser, como é o caso, sin ir máis alá, porque só hai unha detención agora, se lles detén e se lles pon a disposición xudicial. Por lo tanto, vou a facer esa advertencia e a constatar que detrás de moitísimos incendios, por desgracia, sigue estando a man de persoas que queiman o monte a maioría das veces deliberadamente. Respecto aos incendios en Ourense, por facer sempre o relato do estado de situación que facemos todos os días, acabamos de coñecer a estabilización do incendio de Chandrexa, foi o primeiro dos grandes incendios que tivemos nas últimas semanas en Ourense. Por lo tanto, neste momento hai solo dous incendios activos, os dous na provincia de Ourense, e agardamos que canto antes poidan pasar á situación de estabilizados, controlados e extinguidos. Ese é o principal agora mesmo, acabar de extinguir os incendios, intentar que non haxa máis ou haxa os mínimos posibles. Agora a meteoroloxía nestes días que veñen parece que vai favorecer esta situación, pero eso non quere decir que non haxa que estar moi atentos e con todos os medios disponibles. Por lo tanto, primeiro extinguir os incendios, despois intentar axudar ás persoas que sufriron danos en Ourense, especialmente nestas últimas semanas. Este venres, esta mesma semana, tal e como comprometimos, teremos un Consello Extraordinario da Xunta para aprobar as axudas que se publicarán de xeito inmediato e se poderán empezar a pedir, e aí xa preveremos os sistemas para facelo todo moito máis sinxelo e que a xente que necesita as axudas poida telas canto antes sin máis complicacións das necesarias. E ao mesmo tempo, e esa é a razón, aparte de coñecer as circunstancias deste incendio, a razón da nosa presencia aquí, hai que ir prevendo outras necesidades. Como ven, este lume foi un lume de monte con moita pendiente además, moi preto do mar, con vivendas e industrias ao final das pendentes, e hai que empezar a traballar para evitar as escorrentías, que cheguen cinzas e que poidan incluso comprometer os abastecementos de auga, que poidan atascarse as taxeas, estábamos agora vendo algunhas, e que eso poida provocar unha acumulación e un desbordamento. Todo ese traballo hai que facelo aquí, hai que facelo tamén, por suposto, en Ourense. E o que estamos facendo ahora, vendo o que pasou, donde hai necesidades, e intentar actuar en colaboración cos concellos e as diputacións. Está aquí o presidente da Diputación de Pontevedra, e igual que comprometeu o presidente da Diputación de Ourense, nós pediremos axuda ás diputacións en todo o que haxa que facer a partir de agora, e non só as diputacións, tamén o Goberno central. Isto é unha tarefa de todos, en axudas, en medidas de prevención.